Imos ca información deportiva. Cabo da Cruz pecha a Liga Galega de Traiñeiras por todo o alto. O campión impúxose con autoridade na casa e chega aos play-off de ascenso a ACT con confianza. Ambiente festivo este domingo en Cabo da Cruz. A celebración da exaltación do Mexillón coincidiu coa última regata da fase regular da Liga Galega e os locais quixeron celebralo cunha nova vitoria. Desde os primeiros metros, Cabo da Cruz marcou o ritmo e abriu unha vantaxe de 4 segundos na primeira virada. Tirán Pereira foi quen máis lle aguantou o pulso, pero tras a segunda ciaboga, os de Boiro comezaron a ampliar distancias ata cruzar a meta con autoridade. Bueno, a ver, agora, a medida que foi pasando a temporada, sí que íbamos vendo que estábamos sendo sólidos e constantes, gañando bandeiras, entón sí que esperábamos, pois, polo menos pelear todas, pero sí, íbamos ca ilusión de gañar as máximas posibles e conseguimos gañar todas menos unha. Pero bueno, a principio de temporada o obxectivo non era gañar, era pelear e ver que a competición nos puxera no noso sitio, non sabíamos exactamente onde íbamos a estar. A vitoria na casa tiña ademais un significado especial para o equipo. Moitos dos remeiros non conseguiran aínda gañar a bandeira de Cabo da Cruz. Sí, a ver, estamos moi contentos, ao final tamén a xornada da casa é un tanto especial, non é unha bandeira máis. Entón, como moitos dos chavales nunca gañaron a bandeira de Cabo, pois para eles ainda é máis especial. Os que xa somos máis veteranos xa tuvemos a suerte de gañar unha ou dúas máis, entón, bueno, xa sabemos o que se sinte. Por iso tamén tiñamos moi marcada esta cita, porque víamos que tiñamos posibilidades e queríamos facelo ben e gañar esta bandeira. É moi especial. Agora o obxectivo está posto no play-off de ascenso a ACT. O club tiña marcado inicialmente un proxecto de 3 anos, pero os resultados desta tempada fan que o regreso á máxima categoría pareza xa unha posibilidade real. O obxectivo é ese. Teño que dicir que non era o obxectivo para este ano xa, nós marcamos un proxecto, puxamos unha duración estimada de 3 anos, marcámonos ese plazo e intentar ascender, traballar con calma durante eses 3 anos para ascender. Ahora mismo estamos xa a un nivel que creemos que é posible, ao mellor chegamos ali e resulta que os vascos andan máis ou un décimo da ACT pois anda máis do noso nivel, non pasaría nada. O que digo, temos un plazo de 3 anos, pero sí que hai que ser realistas, o traballo está salindo ben, o equipo está traballando ben, entón creemos que temos as nosas posibilidades. O campión galego terá que medirse agora con rivais vascos e o adestrador pide paciencia para un equipo moi novo que aínda está en proceso de maduración. Sí, o sea, a corto plazo sí, é o que che digo, sabes? Non tiñamos a obsesión de gañar este ano ou tantas bandeiras ou a obsesión de subir este ano. Isto é ir traballando pasiño a pasiño, temos un equipo moi xoven, xente juveniles que están subindo ahora a treinar absoluta, entón hai que ter paciencia e que vayan madurando pouco a pouco, porque o nivel deportivo de rendimiento non se consigue dun ano para outro. A situación do remo galego na ACT tamén preocupa. Actualmente, os dous equipos galegos da máxima categoría pelexan por evitar o descenso, un escenario que podería deixar a competición sen representación se Cabo de Cruz e Tirán non conseguen o ascenso. É posible, esperemos que non, pero si é posible que, e aínda que non sexa este ano, ao final o remo galego leva anos que pouco a pouco estalle costando máis manter o nivel na ACT para salvarse con solvencia, para non pasar apuros, estar na tanda intermedia, que é dicir, andas entre o quinto, sexto hasta o octavo, e xa levamos anos que nos está costando moito. Este ano, pois, se cadra é o que máis. Un dos factores que, ao seu xuízo, marca a diferencia é a estabilidade económica dos equipos. Non tanto porque os remeiros sexan profesionais, senón porque esa compensación permite manter os deportistas durante máis tempo. Eu creo que o que marca a diferencia é máis ese aporte económico que te axuda a non dudar ou a non cambiar de equipo, que pasa moito, sobre todo nos últimos anos cos deportistas galegos, a medida que despuntan un pouquiño xa marchan para lá, e incluso moitos, para andar en equipos de menor rendemento do que andábamos nos equipos galegos, tanto en Tirán como Cabo, por poñer os exemplos, os máis recientes, que anduvemos na tanda do honor, quintos, sextos, van para equipos que teñen menos nivel, pero a compensación económica supoño que será un motivo que pesa bastante á hora de tomar a decisión. Cabo da Cruz pechase unha fase regular de dominio absoluto e xa pensa no seguinte reto. Agora queda o máis difícil tentar recuperar a praza na ACT.